Pixel arte. Neste videotutorial explicarei como crear unha paisaxe costeira de Galicia ao estilo pixel arte ou arte de pixel. Utilizaremos a plataforma Pixel Kids que non necesita rexistro nin garda os datos persoais. Pixel permite crear debuxos e animacións. Este é o aspecto do programa. Á esquerda están os botóns para as funcións de debuxo. Coas opcións da dereita podes manexar as capas do debuxo, abrir, exportar e configurar as dimensións. Crea un lenzo de 200 puntos, será o tamaño do debuxo. É importante que teñas un bosquexo do debuxo en papel para que sexa máis doado e rápido traballar con Pixel. Divide o lenzo en dúas partes, abaixo estará o mar e na parte superior o ceo. Pinta cada parte da cor que corresponda, utiliza o botón cubote. Para dar a sensación de profundidade utilizarás liñas horizontais que serán de cor branca. As liñas máis próximas á persoa que observa deben ser máis grosas e as máis afastadas serán máis finas. Comeza a pintar co lápis, escolle primeiro puntos grosos e vai cambiando o tamaño do punto. Completa a paisaxe co cabo e o faro. O debuxo terá 3 capas, nunha vai o mar e o cabo co faro, noutra estará o sol e na terceira porás unha nube. Crea unha segunda capa para poñer o sol. Selecciona a capa do sol e comeza a debuxar. Utiliza a ferramenta círculo e logo enches coa cor amarela. Para dar un efecto máis realista podes poñer liñas de reflexo da luz do sol na auga. O sol terá animación, así que debes duplicar o debuxo. Na parte superior dereita podes ver a vista previa da animación. Coa ferramenta man escolle o debuxo do sol e o moves en cada fotograma para crear o efecto de movemento. Borra as liñas de reflexo e vai mellorando a animación. A seguinte capa será para poñer unha nube, aínda que se prefires crear máis dunha pois mellor.
Como necesitas que a nube estea en toda a animación, debes utilizar a función de clonar o debuxo en todos os fotogramas e o botón que ten unha ovella. Repito que fixeches co sol, mover un pouco a nube en cada fotograma, co botón da man. Retoca os debuxos e fai os axustes necesarios para mellorar a animación. Podes escoller o número de imaxes por segundo, neste caso quedou en 4. Un número maior fai que a animación sexa máis rápida e un número menor produce unha animación máis lenta. Os últimos pasos son guardar o debuxo no formato de Piskel para modificalo no futuro e exportar para crear unha animación GIS para amosar no ordenador ou poñer en internet. Xa podes experimentar con Piskel e crear novas animacións. Imaxina, crea e comparte.